Ola, boas noites, benvidos unha semana máis aquí a Telelugo, o espazo a entrevista. Hoxe contamos con todos nós, co presidente do Azcar Lugo, Manuel Vázquez. Moitas gracias por estar hoxe con nós. Nada, é un placer e boas noites. Bueno, Manuel, o primeiro, que lle parece o inicio de Liga do seu equipo este ano, que ven dunha derrota nun intenso derbi en Santiago? Bueno, eu, máis que o resultado, as sensacións, non? Eu penso que desde fai 2 anos que empezamos con esta política de canteira, penso que cada ano estamos crecendo, estamos agrandando as sensacións, entonces a perspectiva é positiva. Este é un camiño largo, hai que seguir mantendo a lógica, que é a permanencia, e bueno, seguir construindo este Azcar do futuro, non? Que eu penso que cos pasos que estamos dando, que hai nun par de aniños nos pode dar alegrías, non? Como vostede di, o equipo voltou de Baleiro, pero hai que ser positivo, porque a imaxe, a verdade, é que con xente tan nova como a que ten o Azcar, e con novas pezas, unha nova peza que foi a que debutou Chano, a imaxe foi bastante boa. Sí, porque hai que ter en conta que da canteira temos 13 rapaces cunha media edade de 20 anos, entón están aínda en proceso de aprendizaje e formación, están competindo na élite, entonces, no alto rendimiento, entonces a valoración ten que ser positiva, non? E vostedes, un ano máis, en apostar por esa política de canteira, pero cada vez son máis os equipos que tentan imitar este modelo, non? Este modelo implantado polo Azcar Lugo hai xa 3 anos. Bueno, eu creo que o teñen que implantar a maioría dos deportes, non? Entonces, nós temos a sorte de que temos unha base importante na Escola Terra que está moi ben estructurada, e contamos co apoio da Fundación Azcar, de Transportes Azcar, de moitas empresas, das institucións, que hai que dicilo, tanto o Concello de Lugo como Diputación e Xunta colaboran con este proxecto e con outros moitos máis proxectos, pero eu creo que a lectura da situación actual é que hai que constituir en modelos os proxectos de canteira, non? E son os modelos que teñen que axudar a impulsar as institucións e as empresas, non? E nós, un pouco apartándonos do Azcar Lugo, un pouco co apoio da Fundación Azcar e co apoio que vamos a ter de moitas empresas, tamén estamos falando coas institucións. Aquí en Lugo queremos crear unha marca de canteiras, de canteiráns, en todas as disciplinas deportivas. Estamos aí xa falando con fútbol, con residencia, estamos falando con MB, con ensino, con outros deportes que son menos conocidos, como pode ser o tenis de mesa, coa natación, co triatlón, é dicir, é un plan que temos há 5 anos. Entonces vamos a facer un proxecto de formación, de adquirir o conocemento desas disciplinas, e nós desde a nosa estrutura xa temos un área de I+D+I onde desarrollamos a RPs para a gestión de entidades deportivas nas distintas disciplinas, e vamos a poñer en valor todo isto para generar recursos e tamén para optimizar moitos recursos que son repetitivos nos clubs, e temos que tratar de crear un portal de compras donde todas as estruturas compartan ese portal, e donde tamén a xente que pertenece a eses distintos clubs, que forman máis de 2000 rapaces, pois que tamén apoyen e teñan e recollan tamén un pouco a gestión dese portal para apoiar nas compras a esas empresas que van a apostar por este proxecto, non? É algo similar ao que vostede dicía nunha entrevista que lle escoitei hai unhas semanas, que hai que fixarse no que ven dentro dos paquetes, non simplemente no envoltorio. Claro, eu entendo que hai que circunstancias, que hai que apoiar a Breogán, hai que apoiar a Lugo, non? Con tema da ampliación, pero as institucións e as empresas deben se fijar máis que nas modas, nos modelos, non? As modas son pasajeras
Ao final, o único que queda é algo residual que prácticamente non ten ningún valor. Entón, hai que fijarse objetivos coherentes e que aporten valor, e que se os que estamos ahora nos clubs nos vamos, pois deixemos aí, bueno, un referente e unha maneira de traballar que prácticamente non haxa nada que tocar, entendendo a que os rapaces de Lugo poidan aspirar a xogar dentro das distintas disciplinas nos equipos da ciudad que teñan máis nivel en esas disciplinas. E a partir desta base que queren crear de canteira, política de canteira, bueno, o Azcar xa ten, como vostede dicía, 13 rapaces que veñen dende abaixo, e con toda esta base que xa hai implantada no primeiro equipo, cun adestrador incluso da casa que ven da canteira, que papel se pode facer este ano? Eu sempre digo que eu creo que hai que marcarse objetivos a medio e largo plazo, non? Marcarse objetivos deportivos son objetivos trampa, non? Porque eu creo que hai que concretar objetivos que señan medibles. O deportivo, pois ganas ou perde, pero hai que... Entonces, eu que quero para o meu club? Pois quero para o meu club, pois, porque aquí, en toda a estrutura, quitando os xogadores de primeiro equipo e tal, hai máis de 20 empleados. Entón, quero que se manteñan os postos de traballo, que se manteñan os salarios. Ahora vamos a implantar un plan de formación interno na empresa, porque hacia onde vamos a ter que comunicarnos con outros entornos que falan outro tipo de idiomas. Entón, vamos a potenciar o aprendizaxe de lenguas como o inglés. Temos un plan a 3 anos para que a maioría dos empleados pois, que poidan ter outras expectativas de traballo, non só nos noso entorno, sino en entornos fora de España. Xa empezan a demandar esas aplicacións, ese modelo de traballo en outros entornos. En noviembre van a vir de Inglaterra, da Premier League, para ver durante unha semana cales son os nosos procedementos, os nosos contidos, a nosa metodoloxía. Entón, claro, temos que pensar en un medio e largo prazo e pensar que temos que utilizar os recursos que temos, non? Entón, teñen que adquirir valor a nivel de formación, ese valor o teñen que transmitir á empresa, e ese valor tamén lles vai dar posibilidades de crecer a nivel personal e a nivel salarial. E como presidente do Azcar Lugo, con toda esta reforma, remodelación que está implantando no seu club, con toda esta, non sei se pode chamar modernización da estrutura ou cambiar a estrutura, non cree tamén que igual dentro da Liga habería que cambiar a estrutura porque están marchando xogadores importantes, moitos equipos desaparecen, o último foi o Caja Segovia, non cree que tamén debería aplicarse unha reforma no modelo da Liga? Eu creo que a Liga non é responsable da gestión dos clubs, non? Eu penso que a sorte que tuvemos é que estes últimos 4 anos ao frente da Liga esteña Javier Lozano, non? Vai a continuar outros 4 anos máis. Eu percibo que nos está aportando valor a Liga aos clubs, non? O percibo porque cada vez temos que dotar a Liga de menos recursos económicos, e cada vez a Liga nos aporta máis valor. Ahora, por exemplo, é moi importante o último contrato de televisión, porque, por exemplo, o ano pasado, nós, a través de Marca TV e nos diferentes medios de comunicación, tivemos un retorno a nivel publicitario de por encima sobre os 3 millóns de euros. Eu entendo que o ano que ven, con todas estas medidas que está tomando a Liga Nacional de Fútbol Sala, encabezada por Javier Lozano, pois eu creo que podemos estar cercanos 9 millóns de euros, 10 millóns de euros, non? O noso deporte xa empeza a salir ahora en 4, empeza... Entón, claro, non é o mesmo que o vexan 200.000 espectadores que o que vexan 3 millóns e medio de espectadores, non? Entón, bueno, eu penso que todos os deportes hai crisis, é dicir, o ves no baloncesto, o ves balonmán, en outros deportes tamén, no fútbol, porque ao final no fútbol, se te fijas en primeira división, está Madrid e Barcelona, e os demais
Dicir, o que cobra un xogador do Madrid ao mellor é o presupuesto do cuarto ou quinto equipo da Liga, non? Entón, eso ao final trae consecuencias, non? Pero eu penso que o noso deporte se está posicionando para cando veñan etapas de crecemento e para que entren no noso deporte sponsors. Bueno, eu son optimista, non? E con todo isto, que lle parece o nivel da Liga este ano? A min parece, o máis importante é estar ordenados os clubs, non? Entonces, pode haber algunha excepción, pero cada vez estamos máis ordenados e máis preparados para cando veña unha etapa de crecemento, e máis apostando pola base, non? É dicir, no fútbol tamén se exportan moitos xogadores, no fútbol sala tamén estamos exportando, eso é bon, xogadores, técnicos. Eso quere dicir que tamén hai que está salindo, que se forman xogadores, que cada vez máis aposta polas canteiras, que cada vez máis aposta pola formación de entrenadores nos propios clubs. E claro, moitos xogadores que se marchan ao exterior non é só porque tamén empeza a haber competencia dentro dos clubs, non? A mellor aparecen rapaces novos que teñen unhas condicións importantes e claro, a nivel de coste, a mellor para os clubs tamén, bueno, os clubs teñen que mirar a economía, tamén, bueno, aportan o mesmo valor a menor coste, entón é unha política por sentido común que os clubs teñen que tratar de si faz o mesmo con menor coste, por gestión xa o tes que asumir así, non? Vamos, que quizáis unha das posibles solucións sería empezar a mirar máis dentro da casa e deixar de gastar tanto carto fora innecesariamente. Sí, eu creo que onde hai que estruturar os clubs é a nivel de estrutura, non? É dicir, moitas veces os clubs pois forman personas que están nos clubs nos ratos libres, por así decirlo, non? É un hobby e tal, entonces eu creo que o paso que hai que dar é o club o primeiro equipo moitas veces é o máis importante dos clubs, non? O club ten que ser unha empresa que ten un equipo en división de honra, non? Entón, bueno, eso tratamos de inculcalo a todos os recursos humanos que temos aí, nas circunstancias actuais, pois, como pasa en todas as empresas, todos temos que tirar do carro, casi temos que estar involucrados en todas as áreas da empresa, non? Ser mini comerciales, ser mini de mantenimiento, se hai algo que un aporte, é dicir, todo o mundo ten que aportar, todo o mundo ten que estar involucrado, todo o mundo, se sale á calle, ten que escoitar, que pasa, como pensan os demais, que pensan de nós, que fan os demais, entende? Se nos xuntamos, se podemos crecer, é dicir, isto é por onde temos que ir, pero a nivel xeral, non? Nós agora, dentro desta política, pois estamos visitando moitas empresas para enseñarles o noso modelo, hacia onde queremos ir, si podemos compartir bases de datos para que eles poidan colocar os seus produtos, que eso redunde en beneficios para nós, para os clubs, é dicir, mas é un tema que a nivel personal estou moi implicado. Ayer, por exemplo, estuve no Progreso, entón vamos a ver se interactuamos máis, se nos relacionamos máis, e hai produtos como o tema de formación, de aplicacións e tal, que ao mellor podemos compartir e podemos axudar a difundir e axudar a captar clientes, en ese sentido, pois teremos que compartir, se entran recursos económicos, compartirlos en función do esforzo que poña cada un. E con toda esta aposta que realiza Azcar Lugo, que lle din, por exemplo, os presidentes de outros clubs, a Manuel Vázquez, cando ven esta aposta, 13 rapaces da canteira, un rapaz de adestrador que é máis novo que moitos dos seus xogadores, esta implicación con toda a sociedade lucense para tentar ter esa base de canteira? Bueno, nós non é que señamos avanzados, non? O que pasa é que, bueno, ao final, as empresas son todas iguales. Depende do sector que teñan, pero todas son iguales. Teñen que ter o seu departamento de marketing, o seu departamento comercial,
o seu departamento de Ingeniería de Produto, o seu departamento de I+D+I. Entón, bueno, pois, nós agora, como o sector, eu viña do sector da promoción, que non existe. Entón, bueno, pois todas esas experiencias empresariais, que tes momentos bons, momentos malos, pois, axudache, pois, a ir hacia un camiño, hacia unha situación, a generar ideas, e esas ideas hai que transformalas en proxectos. Entón, estamos na fase esa de transformala en proxecto e que ese proxecto involucre, é dicir, non queremos que só seña o Azcar Lugo, queremos que seña todos os clubs, e aí vamos facer un esforzo para que todos crezcamos e, sobre todo, para crear esa marca en Lugo, esa marca, ese produto, pois, vamos a tratar de leválo a outros entornos, non? Todas esas experiencias que acumulemos, pois a trasladaremos a outros entornos deportivos para aplicar ese tipo de gestión, ese tipo de tal. Eso, bueno, pois se o logramos comercializar, se o logramos vender como proxecto, implantarémonos en outro lado, terán que ir recursos daqui a implantalo, habrá unhas fases de implantación, de formación, de seguimento, e potenciar e generar esas áreas de negocio destes clubs deportivos, postos de traballo e tal, e, bueno, a idea queremos transformar en proxecto e vamos a ir analizando a paso, pero iremos a Murcia e diremos en Lugo, Azcar Lugo, tal, xa temos conversacións coa Liga, onde lle decimos hacia onde vamos con este proxecto e tal, despois levarémoslo á Liga, levarémoslo aos clubs para que, pois, en Santiago, en Burela e tal, pois, ir hacia este modelo, e eles, ao mellor, pois, nos enseñan outras cousas que aportan valor ao noso modelo. Entonces, pois, moitas veces, ao mellor nun portal deste tipo, que ao mellor entran 100 empresas, hai empresas que están en Lugo, están en Murcia, e xa estarían dentro dese portal. Entonces, bueno, eu penso que é un traballo que hai que estar ao 100% implicado, non? Porque en estes tipos de proxectos é todo moi lento, entón, claro, hai que estar involucrado, hai que involucrar os recursos, e, bueno, eu, a verdad, é que son optimista. Agora estamos aí buscando un punto, chamámoslle un punto de encontro, donde, bueno, todos os clubs que pertenezcan a esta organización, pois vamos a centralizar todas as actividades. É dicir, por exemplo, se o fin de semana hai 40 autobuses que desplazan 40 equipos, pois teñen que salir todos do mesmo sitio, chegar todos ao mesmo sitio, é dicir, porque moitas veces un sale daqui, estamos perdendo o valor. Entón, se salimos ao lado dun restaurante grande, ou ao lado dun área de servicio, ao lado dun centro comercial, podemos compartir ese valor. Eso, bueno, moitas veces hai que, bueno, xuntarnos, facer cousas xuntos, porque xuntos está claro que podemos máis, non? E, mentres tanto, mentres realizan todo este traballo, seguen a traballar coa Fundación Azcar en favor do deporte e da sociedade. Sí, pasa que xa hai unhas persoas, é dicir, está o Azcar Lugo, está a Fundación, xa ten os seus recursos, as súas persoas, que van a aportar certas cousas a este proxecto de macrocanteiras, pero este proxecto de macrocanteiras xa tamén vai ter os seus recursos, independientemente que para certas cousas de actividades ou macroeventos ou tal, pois nos apoyamos en estruturas como a de Azcar Lugo, Fundación Azcar ou en estruturas de MB, de Ensino, é dicir, todos temos que axudarnos e esforzarnos, pero este macroproxecto vai ser estanco, vai ser unha estrutura independente, pero que vai tratar de coordinar e de gestionar todo eso para generar valor e parte dese valor que retorne aos clubs que estén dentro desa organización. É dicir, por exemplo, pois a roupa, pois ao mellor temos que as 15 entidades
vestir a mesma marca, o mesmo modelo, entendes? O único que diferencia, pois, a marca, o sello da organización, máis o sello do teu club. Entonces estaremos ao mellor centralizados todos no mesmo espacio, na mesma tenda, o merchandise será igual para esas 10, 15 entidades, a hora de vender o merchandise, pois, optimizaremos moito os recursos, é dicir, iremos a buscar líneas, que sei, pois os autobuses teremos que ter unha empresa que gestionemos toda a logística bueno, eso que redunde pois, en mellores precios, en maior apoio. Bueno, eu creo que o temos bastante desarrollado, bastante claro, e que, bueno, esperemos que en enero salgamos xa con ese portal, donde, pois, o tema de queremos concretar desta agrupación de clubes de canteiras, pois, queremos darlle o pistoletazo de saída, pois, en maio, junio do ano que ven. E queremoslo facer, pois, coa festa final de temporada das distintas entidades, e facer unha macrofesta, bueno, que se somos 10 ao mellor, pois estaremos cerca de 2.000, 3.000 persoas. Entón, todo vai encamiñado en que a maioría dos actos que fagamos os clubs que poidamos compartir, pois, para optimizar recursos, para mellorar a posta en escena, entonces, pois, sobre todo, para formar xogadores, para formar técnicos, e para, bueno, con esas premisas, poder ter os equipos no nivel, se podemos estar en primeira, se podemos estar en segunda, pero eu creo que Lugo ten potencial para estar entre primeira e segunda división, ir a un carné unificado tamén, para que con un carné poidamos ver todos eses eventos. Bueno, estamos aí, ao mellor estoume alargando moito, pero a verdade é que eu estou ilusionado, non? E xa para ir rematando, un rumor, que non un rumor, que é un proxecto, quere entrar de novo a Copa de Fútbol Sala Lugo, falábase de 2014, parece que máis ben vai ser en 2015, que nos pode adiantar. Non, un rumor non é... Hombre, non é unha realidade hasta que se firmen as cousas. Precisamente mañá vamos a Madrid a falar do tema da Copa de España para concretar máis. E tiña que ocurrir algo, bueno, anormal para que non ocurrira que a Copa de España 2015 fora en Lugo, non? Definitivamente en 2015, non en 2014. Non, bueno, é que, bueno, eu creo que necesitamos ese margen aínda no primeiro equipo. Eu creo que nese 2015 vai estar aínda máis maduro o grupo, vamos a estar máis estables, vamos a tener máis ordenado o tema desta macroorganización, porque despois o que trataremos de facer a través desta macrocanteira que vamos a facer é facer como mínimo un evento desta magnitud ao ano en cada disciplina deportiva, é dicir, unha vez tocar a Llóazcar, outra vez ao MB, outra vez ao Ensino, outra vez ao tenis, outra de mesa, outra vez... É dicir, temos que potenciar eses macroeventos, non? E as empresas que esteñan nese portal ou que se quedan a adherir a este tipo de proxectos, pois encantados para que axuden e colaboren, non? Porque eu acordome da anterior Copa de España, dinamiza moito na cidade, non? Entonces, bueno, mañá xa vamos a ter máis datos, vamos a concretar máis, querémolo facer con tempo para facer un proxecto da Copa de España e involucrar aos distintos sectores da cidade, planificalo ben e tratar de traer o maior retorno posible ao noso entorno, non? Que é o que temos que potenciar. Pois moitísimas gracias por acompañarnos hoxe neste plató. Ojalá que todo este macroproxecto, esta Copa, vayan de maravilla. Bueno, se me volves a entrevistar aí dentro de un ano ou antes, pois xa te irei comentando, pero
Nos vamos a pelear para que este proxecto salga adiante. Xa temos máis de 50 empresas que queren meterse dentro deste proxecto. Prácticamente todas as que visitamos estamos aí nun 90-95% de que queren estar aí. Entonces, queremos visitar cerca de 400, non? Bueno, entonces, pero bueno, eu estou ilusionado, todas as decisións que tomamos nos últimos 3-4 anos están nos dando o resultado que buscábamos. Bueno, eu creo que ahora, aunque Azcar, Fundación Azcar, pois pasou a ser a empresa dunha compañía alemana, pero sigue aí, aunque se foi don Luis Somoza, que foi unha persona de moito apoio para nós, pero sigue aí don José Antonio Orozco, que está moi implicado con este proxecto e con todos os proxectos que giran ao redor de Azcar Lugo, con este proxecto de macrocanteiras. Entonces, vamos a axudar os clubs, vamos a impulsalos, vamos a valoralos, entonces vamos a darlle parte dese valor, pero tamén lles vamos a exigir, non? É dicir, que hai que implantar, que hai que utilizar novas ferramentas a nivel de aplicacións, que hai que estruturar ben o contenido, as metodologías para crear de verdad persoas e xogadores en cada unha das disciplinas deportivas. Moi ben, pois moitísimas gracias. Vale, gracias a vos. E nos vémonos de novo a vindeira semana, porque recorden que temos unha cita aquí na entrevista. Boas noites.